Saúdos, boas tardes. Hai 5 desaparecidos tras o afundimento do pesqueiro Tafra 3 en Mauritania. Os outros 21 tripulantes están xa a salvo en Porto, entre eles 2 galegos. Un buque factoría arremeteu contra o barco, que pertence a unha armadora viguesa. Andrea Otero. Si, efectivamente, ese pesqueiro afundido esta pasada noite en augas de Mauritania levaba operando ali dende 2021, pero, como ben dis David, é de capital galego, concretamente da armadora viguesa Vai Pesca. Cando foi o momento do afundimento, ían a bordo 26 tripulantes, dos cales 21 xa están a salvo, 2 deles galegos, 3 deles españois, pero 5 están agora mesmo desaparecidos, todos eles de nacionalidade mauritana. A causa pola que deste afundimento tería sido unha vía de auga por parte dun buque ruso que se atopaba operando nesa zona, pero descoñécense aínda os motivos. Tamén nos confirmaron algunhas fontes do sector que hai barcos galegos colaborando coa busca destes desaparecidos. Continúa a busca de 5 mariñeiros en Mauritania despois de que un buque factoría con bandeira de Gambia abordara o Tafra 3, un pesqueiro de capital galego mauritano que estaba a faenar no momento do suceso. No barco afectado traballaban 2 patróns galegos da zona do Morrazo que puideron poñerse a salvo. A consecuencia da colisión que se produciu sobre a tardiña de onte ao norte do país africano, o Tafra 3 sufriu unha fenda de varios metros a estribor que fixo que se afundira rapidamente. A tripulación consta de 26 persoas, 3 delas de nacionalidade española. Salvamento Marítimo, que contactou co seu homólogo no país africano, confirmou que hai 21 superviventes e que os 5 desaparecidos son de ascendencia mauritana. Diversas informacións apuntan a que o barco galego estaba en plena maniobra, polo que tiña moi reducida a súa capacidade de evitar a embestida do outro buque. O barco afundido, que traballaba baixo o pabillón mauritano, tivo a súa base en Marín ata que foi trasladado ás augas africanas hai 4 anos. Na súa propiedade participa unha armadora con base en Vigo, onde seguían con preocupación a evolución do suceso. Segundo fontes da armadora do Tafra 3, os 21 mariñeiros que foron rescatados chegaron hoxe ás 6 da mañá ao porto mauritano de Nouadhibou e xa descansan no hotel. No punto do afundimento, outros barcos de capital galego están colaborando na busca dos mariñeiros desaparecidos. Tráxico accidente de quad en Sarreaus. Faleceu o condutor e a súa parella está grave no hospital. O vehículo foise fora da vía e rematou emborcando. Ten máis datos Paula Cantelar. Sí, pois aquí no Concello de Sarreaus os veciños e veciñas próximos á persoa que está ferida, a muller de 37 ou 38 anos aproximadamente, dignos que continúa ingresada, que ten varias magulladuras por todo o seu corpo e que tamén ten varias costelas afectadas. Aquí neste Concello a conmoción é enorme porque o veciño falecido era dunha familia moi coñecida da zona, ademais estaba estreando precisamente ese quad que lle acababan de agasallar, co que tuvo un accidente neste cruce de camiños na aldea de Freande, tamén a escasos metros da súa vivenda familiar. E este lugar dos feitos, malia que os servizos sanitarios e de emerxencias chegaron ás poucas horas do accidente, non puderon facer nada por salvarlle a vida ao home. Este home, o falecido, máis a muller que permanece, como dicimos, ingresada, tiñan a mesma idade, alrededor dos 37-38 anos, estaban casados, tiñan unha filla en común e adoitaban vivir na cidade de Ourense, onde tamén traballaban, pero estaban pasando os días aquí neste concello ourensano de Sarreaus, donde proviña o home, porque estaban pasando aquí as festas patronais, festas que quedaron totalmente canceladas despois deste tráxico accidente. El é a primeira vez que colleu o quad. Vale, a ver se entendemos a cousa. Botouse fora e despois tropezou contra o árbol. Pero estes rapaces vivían en Ourense, viñan moito por aquí, estaban moito por aquí, incluso nos carnavales participaban muchísimo, e eran eles que facían carrozas e todo iso, eran moi bons rapaciños, pero así unha pena. Ele estaba casado, ou xa parexa, tiña, non sei se ten unha nena ou dúas, e así quedarán. Sí, de feito, o abuelo del é primo da miña nai, o sea, conocía como, les viña moitísimo aquí un dos abuelos, moitísimo, ca nena, ten unha nena super riquiña, e, bueno, estaba para eles e non hai circunstancias da vida. Axentes da Policía Nacional confiscaron máis de 1000 kilos de cocaína na Pobra do Caramiñal. Esta noite, os individuos que transportaban a droga nun vehículo abandonárono ou sentírense perseguidos pola policía. Crese que acababan de descargala nunha praia das proximidades. Polo momento, non consta que haxa detidos. A operación, na que participaron axentes do Grupo Especial contra o Crime Organizado e das comisarías de Vigo e de Ribeira, segue aberta e as actuacións son secretas.
A Garda Civil considera desmantelado un grupo especializado en roubos con forza que tiña base en Melide. Os axentes registraron o domicilio dende onde operaba e incautáronse dunha escopeta de caza que fora roubada en Boimorto. Detiveron un dos supostos integrantes da banda e outros 5 están investigados como presuntos autores de 11 delitos contra o patrimonio. Un delito de pertenza a grupo criminal e outro de tenza ilícita de armas. Todos eran coñecidos polas forzas de seguridade. Roubaban en negocios da comarca de Compostela e para levar a cabo os asaltos apoderábanse de coches, sempre da mesma marca e modelo, en localidades próximas que logo abandonaban en zonas boscosas. En Asturias, a Garda Civil investiga a morte violenta dun home de 60 anos veciño dunha pequena localidade de Ribadesella. Todo indica que a vítima sufriu unha malleira por 2 descoñecidos á saída da súa casa en Cuevas del Agua. Unha familiar do falecido avisou do crime e das posibles circunstancias co que participaron 2 homes, malia a chegada dos servizos de emerxencias que intentaron reanimalo dunha parada cardiorrespiratoria, non o lograron e faleceu pouco despois. O home rexentaba unha explotación gandeira e organizaba visitas guiadas para que os turistas coñecesen o traballo nunha granxa con animais. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, asistirá aos funerais de Charlie Kirk, o seguidor asasinado o mércores. O presunto asasino, delatado pola súa familia, comparecerá diante do xuíz o próximo martes. O activista ultraconservador norteamericano Charlie Kirk, estreito colaborador digital do presidente Donald Trump, foi abatido desde unha distancia de 180 metros cun vello rifle Mauser do calibre 30. O tirador fuxiu inmediatamente do lugar dos feitos, a Universidade de Utah. Mais de 30 horas despois, o FBI detivo como presunto asasino a Tyler Robinson, un mozo de 22 anos de familia republicana e trumpista, o que convenceron para entregarse seu pai e un amigo. A viúva do activista asasinado dixo que vai seguir co traballo do seu marido. Responsible for my husband's assassination. Os responsables do asasinato do meu marido non teñen nin idea do que fixeron, di a viúva de Charlie Kirk. Matárono por predicar mensaxes de patriotismo, fe e amor de Deus. Todos deberían saber isto. Se antes pensaban que a misión do meu home era poderosa, non saben o que acaban de desatar en todo o país. O cadáver de Charlie Kirk chegou este venres pola noite á cidade de Phoenix a bordo do avión do vicepresidente dos Estados Unidos que axudou a levar o féretro. A familia aínda non decidiu cando se celebrarán os funerais por Kirk, os que asistirá o presidente Donald Trump, quen xa anunciou que lle concederá a máxima distinción civil norteamericana. Mentres, o presunto asasino agarda na prisión do condado de Utah, na cidade de Spanish Fork, a que o trasladen o próximo martes ao xulgado do lugar para declarar diante do xuíz. Ese mesmo día, o fiscal presentará cargos contra Tyler que podería ser condenado a morte, legal no estado de Utah. Monforte acollerá o primeiro centro específico para menores migrantes. Trátase dun edificio da Asociación Prodeme con 80 prazas para aqueles que vayan chegando a Galicia nas próximas semanas. Dende a Consellería de Servizos Sociais, en desacordo coa repartición establecida polo Goberno Central, apuntan que seguen a traballar na procura de outras instalacións para novos acollementos. Este edificio da Asociación Prodeme Monforte será o que acolla en Galicia os primeiros 80 menores migrantes. En total serán 317 os que chegarán a Galicia, segundo contempla o reparto establecido polo Goberno Central. Unha decisión que din dende a Consellería impide seguir co modelo de protección desenvolvido a toda agora. Un sistema que, como ben saben, se trata de 80 centros pequeniños, non que sempre mesturamos aos nenos de protección, tanto galegos con nenos de fora. Pero agora, nestos momentos, nos vemos na obriga de crear novos centros específicos para poder atender aos menores estranxeiros que cheguen á nosa comunidade. O primeiro lugar escollido para este fin trátase do edificio residencial Francisco Suárez. Galicia comezou a búsqueda de novas ubicacións, de novos lugares onde atender a todos estes menores estranxeiros e hoxe pois anunciamos que a Xunta de Galicia vai a poñer en marcha aquí, neste centro de Prodeme en Monforte, o primeiro centro específico para atender menores estranxeiros. Se trata, neste caso, dun centro da entidade Prodeme e vamos a poder atender aquí a 80 menores estranxeiros. A esta cifra súmanse outros 15 menores estranxeiros solicitantes de asilo que o Goberno Central debe acoller por orde do Tribunal Supremo e que aseguran virán tamén a Galicia. Dende a Xunta seguen buscando localizacións para a dotación de novos recursos e reclaman financiamento
financiamento dende o Goberno para un proxecto que calculan costará de alrededor de 30 millóns de euros ao ano. O sindicato CIGA convocou esta mañá unha manifestación en Santiago polos recortes no ensino público. Unha semana despois de comezar o curso, os profesores piden unha reducción de horarios e que se cubran as súas baixas. Os afiliados do sindicato CIGA percorren as rúas principais da cidade con pancartas pedindo recuperar os seus dereitos. E sobre a manifestación convocada por un só sindicato, a CIGA falou esta mañá o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, asegurou que o Goberno galego continúa traballando na mellora do ensino e destacou que este ano hai máis profesores e menos alumnos, polo que o número de alumnos por clase é menor. Estamos ante unha manifestación promovida por un sindicato, por o sindicato nacionalista CIGA, que dende o primeiro momento puxo como unha liña estratégica o fomento da confrontación. Nós estamos traballando para mellorar o sistema educativo. En este curso, con menos estudantes, con menos alumnos, vamos ter máis profesores. Temos xa unha das mellores ratios profesor-alumno do conxunto de España e en todos os informes nos quais se mira a calidade e a equidade do sistema, Galicia sempre sale ben parada. A inteligencia artificial xa está a cambiar o día a día dos centros de ensino. Profesores e alumnos conviven con ela e traballan para que o impacto no ámbito docente sexa positivo. Esta ferramenta pode acelerar os procesos de aprendizaxe, pero tamén provocar o que se chama preguiza cognitiva e os resultados tamén teñen erros. Nesta aula do Instituto Rego de Trave hai debate sobre o uso da inteligencia artificial. Os alumnos admiten que a empregan pros deberes. Ou cando, por exemplo, temos probas de lectura e non dan tempo a ler, pois pides que che resuma un pouco e os profesores asumen que deben adaptarse. Tamén é función nosa como docentes encargar tarefas que non poida ser directamente sacadas de ChatGPT, por exemplo. A estrategia de Bea, a profe de tecnoloxía, é que os alumnos confronten coa ferramenta para coñecer que ten fallos. O alumnado deulle a instrucción á IA para facer unha peli, pero o resultado non é o que eles imaginaran. Pola simple razón de dicir que vivía nunha aldea pobre. A inteligencia artificial interpretou como que debía ser de raza negra. Vimos que fixesen unha familia real, só aparecía o pai, o rei, os dous nenos en primer plano e a nena estaba como máis escondida, máis frágil. Os nesgos das etnias, de xénero tamén. Entonces é moi importante estar sempre atentos a eso. Cando fixemos o guión nos tivemos que cambiar algunhas palabras porque as poñían en portugués en vez de en galego. Os profesores din que a IA ben usada pode acelerar o proceso de adquisición de coñecementos. Potenciar o proceso de ensino-aprendizaxe, por exemplo, das linguas. Por iso esporean os alumnos para que sexan eles os que tomen o temón da creatividade e da crítica sen deixar nas mans dunha ferramenta o que debe ser competencia dun cerebro humano. Que necesitan coñecemento para poder decidir se se poden fiar do que a inteligencia lle está contando ou non. E atendan agora, multa de 5.000 euros por unha chamada. É a primeira sanción en España a unha axencia de marketing digital por facer chamadas comerciais sen consentimento. Dende o 5 de xuño están prohibidas dende os teléfonos móviles, porén, seguen chamando e fano en calquera momento do día. Traballando, descansando, moitas veces nos asaltan chamadas telefónicas para vendernos telefonía, cambiarnos de compañía eléctrica ou facernos calquera promoción. Os letrados especialistas din que as empresas o seguirán facendo mentres lles compense. Las llamadas son ilegales, las llamadas no consentidas, pero esto es un poco como tráfico. ¿Cómo es posible que haya gente que va a 150 por hora cuando el límite es 120? Pues porque no se denuncia y porque el número de llamadas, el número de denuncias que se hacen por estas llamadas ilegales no es suficiente como para que las empresas que las hacen consideren que no les compensa. Se gravamos a chamada, podemos denunciar. Xa houbo sancións de 5.000 euros. Algunhas persoas pódense permitir o luxo de non coller números descoñecidos, outros están na lista Robinson, outros colgan e hainos tamén que aturan as chamadas porque lle dan mágoa ás teleoperadoras. Dicirlle que non os podo atender. Chámanme todas, ademais chámanme asesoría energética, que é unha cosa como moi ridícula que non sei nin quen son. Dixeches de que estás farta, que non queres a chamada? Sí. E chegaron a chamarme 20 veces consecutivas. Un día? Sí, nunha hora. De las narices y hay que apuntarse a la lista Robinson.
non colle números desconocidos. De su trabajo e hai que respetarlas un pouco. Algúns deles tamén nos din que cada vez reciben menos. O comisario europeo de Comercio recoñeceulle por carta aos eurodeputados do Partido Popular Francisco Millán Mon e Adrián Vázquez a sensibilidade da conserva de atún. Mon e Vázquez enviaran varias cartas referíndose ás negociacións en curso para un futuro acordo de libre comercio con Tailandia e o seu impacto sobre a industria europea da conserva de atún. Os eurodeputados galegos creen que a industria conserveira é esencial para a economía de moitas comunidades costeiras. En Galicia supón máis de 12.000 empregos. E dende o mércores, os cerqueiros galegos xa puideron volver coller bocarte nas augas entre o Miño e Fisterra. A Unión Europea permitiu reabrir o caladoiro e ata xullo do ano que ven os mariñeiros poderán coller 1.461 toneladas máis. A cota do bocarte para este verán aprobada para 3 meses, de xullo a setembro, esgotouse en só 2 xornadas, ao aparecer un banco de peixe grande e ter pesca libre. Neses 2 días, os cerqueiros colleron as 718 toneladas permitidas e houbo que pechar. Agora a Unión Europea fixo unha nova cota de 1.461 toneladas que quedan para capturar. Consumeuse moi rápido, tuvo cerrado creo que en torno uns 15 días máis ou menos para redondear, e o que nos permiteu foi que esta apertura de cuota de 1.400 toneladas intentar estirar o máximo que poidamos hasta o xullo do 26. Fai 3 anos contábamos co 1,64% da cuota para 150 cerqueiros que somos en Galicia casi. Unha cantidad risoria, en torno a 60 toneladas, 50 toneladas, 80 toneladas. E agora conseguir que o stock se separe en 9 oeste e 9 sur, pois conseguimos que a cantidad de cuota sea un pouco máis adecuada ás necesidades que ten a flota. A nova regulación de capturas delimita os topes por semana, co que non se volverá a repetir a situación deste verán, que fixo baixar os prezos ao haber moito peixe xunto no mercado. Barcos que levan máis de 12 tripulantes poden levar unha cantidad maior, ou 120 GTs, é dicir, barcos grandes en sí, e barcos que non chegando a 120 GTs son capaces de alcanzar os 12 tripulantes, levarán 6.000 kilos a semana, e os barcos que teñan menos de 120 GTs ou menos de 12 tripulantes enrolados e dados de alta levarán 4.000 kilos a semana. Coa sardiña pechada e pouco xurelo, o bocarte é un recurso importante para o cerco. As últimas análises sobre a presenza de toxinas nas rías non cambian o panorama. 3/4 partes dos polígonos mexilloeiros continuarán pechados o próximo luns. A presenza de toxinas nas rías mantense sen apenas cambios, segundo os últimos datos obtidos esta mañá a partir das mostras realizadas o venres polo Intecmar, o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño. A semana comezará da mesma maneira que rematou esta, co 73% dos polígonos mexilloeiros pechados. Estamos nunha situación na que hai 3/4 partes das zonas cerradas por toxina, básicamente lipofílica, algo de PSP, pero o principal é lipofílica. É unha situación nesta época do ano bastante habitual. Se acaso este ano foi raro que no mes de xullo estuvera todo ou casi todo aberto. Eso normalmente sempre hai polígonos pechados. As únicas variacións tras os últimos datos son dúas. O próximo luns vaise pechar unha zona de marisqueo na ría de Muros e vaise abrir outra na ría de Aldán que estaba afectada por toxina amnésica. Dos polígonos mexilloeiros só se salvan dos peches por toxinas os da ría de Ares Betanzos e os das zonas máis interiores da ría da Arousa. Onte tamén se levantaba o peche cautelar na parte interna da ría de Vigo pola presenza de toxina paralizante. As empresas do metal en Galicia precisan traballadores cualificados. É unha necesidade de anda hai anos para poder sacar adiante os proxectos encargados e poder asumir novas tarefas. Neste contexto de urxencia, a Asociación de Industrias Metalúrxicas formará a desempregados para a súa incorporación o máis rápido posible ao sector. Raquel Gandoi. Asime a Asociación de Industrias do Metal e Tecnoloxías Asociadas en Galicia.
estima que o sector do metal necesita uns 5.000 traballadores para desenvolver pedidos futuros, falamos dun prazo medio, e unhas 1.500 persoas para executar os traballos en carteira hoxe. Esta falta de man de obra no sector da metalurxia é algo endémico en Galicia, falta de todo, faltan soldadores, caldereiros, tubeiros, pero tamén traballadores na administración. Precisamente este novo curso de ASIME é neste eido, no da administración. A formación durará uns 7 meses e suporá ter un certificado oficial con validez estatal. Enrique Mallón contanos na sede de ASIME en Vigo que o prazo de matrícula para a formación no eido administrativo da metalurxia está aberto, porque tamén nas oficinas das empresas do sector faltan traballadores e traballadoras. Garántenos que este primeiro certificado de profesionalidade, hai 15 prazas, non será único, xa que no que resta do 25 e no ano 26 irán abrindo cursos para soldadores, operarios de mantemento industrial, electromecánicos. Unha formación específica, unha formación axustada ao posto de traballo e tamén nos imos a aportar esas prácticas en empresas onde nos últimos anos temos unha inserción que supera o 80%, é dicir, máis do 80% de alumnos entra a formar parte das plantillas das nosas empresas. Porque a metalurxia non só a naval, senón a da automoción, aeronáutica e eólica mariña ten moita carga de traballo e menos man de obra cualificada da que necesita hoxe. O sector metal galego, que está integrado por máis de 60.000 persoas, precisa lo menos de 1.500 persoas para atender prácticamente os proxectos que están pechados a día de hoxe para os próximos anos. 1.500 persoas cualificadas preferentemente, pero realmente nos botamos en falta máis de 5.000 persoas para poder captar, absorber ou executar proxectos que vemos que estamos ollando a nivel nacional e internacional, que podrían participar as nosas empresas. Estiman dende ASIME que esta insuficiencia de traballadores cualificados falle deixar de gañar o sector un 20% da facturación, uns 3.200 millóns de euros ao ano. O sector da metalurxia supón o 19% do PIB galego. Son de sobra coñecidos os moitos atractivos das Illas Cíes, a súa paisaxe, as praias e os recunchos cheos de encanto. Agora, a través dun convenio entre o Concello e a Universidade, buscan tamén ser recoñecidas cun distintivo da UNESCO pola súa riqueza xeolóxica. Xoan Pereira. Si, trátase de poñer en valor esa outra parte menos aparente e coñecida do arquipélago, pero que ten unha gran importancia. As Illas Cíes conforman un espazo único que garda vestixios singulares da evolución xeolóxica da costa atlántica ao longo de millóns de anos. O convenio suscrito entre o Concello e a Universidade de Vigo procura afondar e documentar eses valores co obxectivo de obter a declaración como Xeoparque da UNESCO, unha figura que garanta a protección do lugar, así como a divulgación da singular riqueza que agocha a súa orografía. Cada rocha, furna, areal ou lagoa das illas son unha foto fixa de outras eras xeolóxicas, testemunhas de como se formou a paisaxe ao longo de millóns de anos nesta parte do planeta. La génesis de la cordillera Varisca, 300 millones de años, posteriormente la apertura del Atlántico, posteriormente la cordillera Cantabro-Pirenaica y más recientemente, desde hace 2,6 millones de años, los procesos de descenso y ascenso del nivel del mar asociados a procesos glaciares interglaciares durante el Cuaternario. En este archipiélago se concentran toda una serie de testimonios de todos estos eventos. Con 50.000 euros está dotado o convenio suscrito entre o Concello de Vigo e a Universidade para traballar na candidatura como Xeoparque da UNESCO. 3 comités se crearon para esta fin, un equipo técnico, un xeocientífico e un socioeconómico, co propósito de aunar ciencia e turismo desde a divulgación do patrimonio xeolóxico. Encaminarnos a un turismo sostenible y también a desestacionalizar las visitas y también a dar, digamos, ampliar el ámbito cultural, no solamente del turismo por el paisaje, sino el turismo por el conocimiento también. Galicia conta xa con outros 2 xeoparques da UNESCO, Cabo Ortegal e o Courel. Atascada a candidatura a Patrimonio Humanidade das Cíes, Vigo procura por esta vía que a súa xoia natural teña tamén un recoñecemento universal.
Darlle valor ao rural, enxalzando os pratos tradicionais, é un dos obxectivos cos que se celebra a Festa dos Ovos Rotos con chourizo en Castro de Rei. Unha feira que chega á terceira edición e onde priman os produtos de proximidade. Ademais, os que queiran gozar desta festa tamén poden participar en distintos obradoiros. Hai moita ilusión e esforzo detrás deste evento. Naceu como un xeito de promocionar a zona de Ribeiras do Lea e tamén para axudar a promoción dos produtos de proximidade. Por iso, os 2.300 ovos que se empregan no evento son dunha granxa da zona, o igual que os chourizos ou o touciño, e os pementos son de Mougán. A zona de moitos produtores, con produtos de cárnicas, de ovos, de pementos de Mougán, produtores que queremos sacar aquí esa imaxe deles e dalo en ese prato tan tradicional, non? O ambiente comezou a media mañá cunha clase maxistral para aprendernos a facer os ovos rotos, como se teñen que facer. A temperatura do aceite ten que estar moi quente, unha vez que botamos na sartén, na tixola, o importante é non tocalo hasta que este feito. Nun show cooking tamén explicaron a técnica para facer os ovos a baixa temperatura. Temos que ter a auga a 70 grados, e deixalo 45 minutos. Unha vez pasa o tempo, o sacamos da auga e o enfriamos o máis rápido posible en auga con cheo. Na mañá tamén se repartiron petiscos de balde. Estaba un tempo as pintas. Espectacular. Moi bons. Están riquísimos. Pro xantar venderonse entradas para 700 persoas. Pois este prato leva unha base de patacas, dous ovos fritos, o chourizo, estes dous trozos de panceta e máis pementos. Bueno, un prato que ovos e patacas a quen non lle gusta, desde os máis nenos aos máis maiores. Esta feira tamén serve para poñer en valor outros produtos e formas de produción artesanais, con obradoiros de cestería, elaboración de zocas ou traballos de ferrería. Unha vintena de xogadores e xogadoras de baloncesto en cadeira de rodas xuntáronse na Coruña. Queren dar visibilidade ao deporte adaptado e colaborar cunha causa solidaria, a construción dunha escola en Uganda. A maioría destes deportistas foron ou aínda son profesionais do baloncesto en cadeira de rodas. Viñeron á Coruña desde distintos puntos de Galicia, de outras comunidades e mesmo algún do estranxeiro para ofrecer un partido de exhibición. Hai que darle visibilidad al baloncesto en silla de ruedas e a las personas con discapacidad. Todos coinciden en que o deporte lles serviu de válvula de escape e en que lles deu liberdade e horizontes. A xente que tiñamos unha minusvalía, cando salías dese cascarón era como voar. Descubrir sitios, porque te desplazas para competir, coñeces moita xente e dache unha gran vida social tamén. Un dos promotores do baloncesto en cadeira de rodas en Galicia, José Luis Fernández, insiste na importancia de apoiar o deporte adaptado. Que o vemos moi poucas veces en televisión, solamente cando hai estas paraolimpiadas, do resto... Este reencontro de xogadores ten ademais unha finalidade solidaria. Os cartos das entradas ao partido van ir á construción dunha escola en Uganda. Agora mesmo está medio a construir e seguimos levantando esta escola e para máis de 600 nenos e nenas. Entre o público atopamos a presidenta da Asociación Coruñesa de Esclerose Múltiple. Nos debemos de apoyar entre todas las entidades, entonces me parece súper importante estar en este tipo de eventos. Y después la importancia de normalizar un poco el deporte adaptado y aún encima apoyar a una buena causa como esta. Se lles gusta o debuxo ou queren aprender, poden facelo a través dun grupo que seguro hai preto da súa casa. Estamos a falar de debuxantes urbanos que baixo o nome de Urban Sketchers están presentes nos 5 continentes. En Lugo, dende hai un ano, quedan unha vez a semana para pintar en plena rúa. Calquera espazo lles inspira e o seu caderno é unha historia feita de buxo. Estamos a falar de ilustradores da realidade que no seu término en inglés se coñecen como Urban Sketchers. É un grupos que se reúnen para dibuxar. O Urban Sketchers é dibuxante urbano, entonces se supone que é eso para xuntarse e dibuxar nos sitios que están parte da localidade onde estén. Armados cun caderno e pintura ou lápis, acostuman quedar en grupo para debuxar. Para hacer amigos y aprender a dibujar. Buena oportunidad para conocer el lugar y mirarlo de otra forma y también pasar un rato con personas con la misma sensibilidad. Observan ao que lle rodea, pintan o que ven e se levan a un anaco da realidade na súa libreta. O normal son 2 horas. É rápida, en principio é bocetar, é o que se pretende,
E claro, tampouco menos tempo non, porque entre que te pos, te sentas, decides o que vas dibuixar e tal, pasa volando. Dibuixas para ti mismo, entón ao final é como plasmar no papel un pouco a túa visión do sitio e cada un como temos a nosa é bastante enriquecedor. A comunidade de ilustradores urbanos do Cotián é un movemento mundial que anima a debuxar e coñecer o que outros pintan a través das redes sociais. En Lugo o colectivo creouse hai un ano e cada día conta con máis integrantes. Hoxe é o día grande do WOS Festival que converte Santiago nun escenario musical e cultural. Máis de 20 actividades programadas entre concertos, obradeiros e proxeccións repartidas por toda a cidade. Iria Soengas. A música arrincou xa aquí no Parque de Bonaval e vai seguir durante todo o día e ata ben a entrada a madrugada. Esta xornada vai haber concertos aquí, serán de balde, pero hainos tamén na Igrexa Universidade ou no Auditorio da Fundación. A partir das 10 da noite, a sede da Fundación Laboral da Construción convírtese nunha grande pista de baile con moreas de propostas de bandas, DJs e mesmo concertos musicais. Artistas que algúns chegan por vez primeira a Galicia e mesmo a Europa. Algúns dos imprescindibles desta noite son Sisiel, Batu ou Beatriz Dillon. A xornada comezou coa presentación de Lindisfarne Sample Pack, todo un arquivo de samples en que os sons tradicionais teñen moito protagonismo. Un Sample Pack é un banco de sons pensado para a produción musical. Está pensado para que pode usar quen queira que teña interese en xogar coa música tradicional gravada logo. E esa é un pouco a idea. E seguiu xa no Parque de Bonaval cun concerto dos galegos Malandro Menet Camaño nesta terceira xornada do WOS, que é unha proposta única en que se mestura música electrónica, vanguarda e actividades culturais, todo para ofrecer unha completa inmersión nos sons contemporáneos. Porque ten bastante oferta de música electrónica, que a min gustame bastante, e despois é música innovadora. Eu a maioría das veces non coñezo a ninguén do cartel, pero é o que me gusta dos festivais tamén, ver novas propostas e, sorprenderme con algún grupo. Como se fose unha costume de moitos anos para coñecer grupos, novas músicas que non estou afeito a escoitar. Pero sí que destacaría o concerto audiovisual das naves de Fundación Laboral, de Aya, Marcel Weber, MFO, a presenza tamén de Batu, DJ británico, pechando o festival. O WOS trouxo nesta edición a Santiago algúns dos artistas máis punteiros da música contemporánea do panorama internacional. Moitos sonarán esta noite nas naves da Fundación Laboral da Construción, convertida nunha enorme pista de baile. E Sanxenxo é estes días punto de encontro para os amantes das motos. A vila acolle a edición número 37 da concentración mototurística internacional Rías Baixas. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, afeccionado ao mundo das motos, participou este sábado no evento. Está previsto que uns 20.000 moteiros se acheguen estes días ata a explanada de Baltar para gozar desta gran festa do mundo do motor. É momento agora de conectar cos nosos compañeiros da Hora Galega. Imos ver que teñen preparados para esta tarde. Hola, María. Ola, que tal? Pois hoxe estaremos moi pendentes na Hora Galega do afundimento do barco Trafa 3, que, como sabedes, foi embestido por outro buque fronte ás costas de Mauritania nas últimas horas. Dentro ían 26 tripulantes, 2 deles galegos. Xa sabemos que se atopan entre os 21 rescatados, pero estamos moi pendentes e seguiremos pendentes ao longo da tarde porque quedan 5 desaparecidos de procedencia mauritana. Por certo, hoxe estaremos en Valga tamén porque é o encontro das 400 palilleiras, ademais un encontro interxeracional porque temos a Martín, de 8 anos, e ata veteranas de 94 anos. E que terá Cedeira, que acolleu a tantos milleiros de visitantes este verán, converténdose nun dos destinos máis visitados. Bueno, pois hoxe en Hora Galega contanolo Hilda, nosa reporteira, unha cedeirense de pro, e darános todos os segredos aquí de seguido a 7:30 no Hora Galega. Grazas, María.